Dende hai 15 días, esta é unha máis das tarefas de Elena Villarjaneiro na internet, profesora, pedagoga, un dos nomes máis recoñecidos na nosa literatura, definese ademais como unha ONG nas redes sociais. A súa última sorpresa, mesmo para ela, son as clases de lingua a través do ordenador. Corrixo, escoito, atendo, reforzo, non coñezo os meus alumnos, polo tanto, exixe un esforzo moi grande da miña parte adaptarme a unha media e logo ir seguindo os que teñen interese e quedan moi atrás e ao mesmo tempo facendo avanzar os que saben bastante, porque saben moito. Unha iniciativa pioneira cunha metodoloxía que aúna didáctica, pedagoxía, seguimento e interactuación e, sobre todo, moi pensada. Teñen que ser cousas que interesen e, sobre todo, cousas que se entendan. Non é deixar aí un material, o material que poño é para que se aprenda e, por outro lado, descoñecer a xente que está del outro lado. Comezou coa tan traída polémica entre pulpo e polvo e agora xa ten preto de 60 alumnos. Ninguns nin outra toman isto como unha alegría. A hora de resolver dúbidas é moi doado porque, como interaccionamos, pois uns axúdanse moi ben os outros. Entre risos, di estar desbordada e agarda que as moitas horas de traballo que require non a obriguen a abandonar un proxecto que lle resulta moi gratificante. Escoitándoa, non nos queda dúbida alguna. Vendo tanta clientela e vendo ademais que vos os informadores lle destes tanto pulo, pois non vou volverme atrás agora, non vou tirar a toalla.